quen queira vivir unha experiencia impresionante e entender que é o que fan os nosos mariñeiros, hai que estar no cerco, hai que vir ao cerco, hai que velos traballar, como traballan. A experiencia ata o momento foi impresionante. Acabamos de ver outro barco de Acerga pasar por diante, creo que era o de Abel, e o primeiro lance para nós era enorme. Para eles, claro, eles calculan noutra escala e é pouca cousa. En todo caso, agora xa estamos en alta mar, xa está caendo o sol, vai ser moi curioso cando cae o sol a ver que visión temos do mar, porque ata agora a inmensidade do mar que dá felicidade ver estas cousas realmente. O traballo que fai esta xente é un traballo totalmente en equipo, teñen que estar sincronizados, dende os radares se van mirando onde están os bancos de peixe. Agora acabamos de largar o aparello grande, hai un pouco pois estábamos a ver se lanzaba o aparello mediano, pero bueno, o peixe escapou porque é moi listo, e agora pois nada, estamos á búsqueda outra vez de peixe. A xente do cerco sigue reclamando un reparto xusto, por suposto que lle permita manterse, que permita ter sostenibilidade non só os barcos grandes, senón tamén os pequenos. Todos eles, absolutamente todos eles, merecen vivir do mar e merecen ser protegidos polas autoridades galegas. Non debería haber privilexios, non debería haber, porque todo o mundo ten familia e todo o mundo debe ter dereito a unha vida digna. E nada, aquí vedes a inmensidade do mar, vedes Douglas e eu estamos encantados, realmente nos sentimos privilexiados, e nada, seguiremos vos informando pois en breve, vale?